No, non si chiede. No. Un pochino ahí. Termina. Buenas tardes, benvidos e benvidas a esta sesión de pleno extraordinario, o pleno organizativo deste mandato que comezou co pleno de investidura e este pleno no que se resolven as cuestións organizativas do Concello. O primeiro punto do orden do día é a aprobación da ata anterior. Non sei se teñen algo que decir. Bien. Vamos suspender. Bueno, quedo posposto. Eso que digo, mandadas, pero sí que pasou. Pasamos ao punto número 2, que posta en coñecemento dos grupos municipais que se constituen e quedan constituídos como están, con voceira Rosario Varela por parte do grupo de Nos Pobra, por parte do Partido Popular Manuel María Durán e por parte do Grupo Nacionalista Ramiro Ubiña Ubiña. No grupo mixto, Patricia Lozonín. Pasamos ao punto número 3, que dá conta da resolución da alcaldía en materia de nomeamento dos membros da Xunta de Goberno Local e delegacións nesta. Pois os membros da Xunta de Goberno Local van a ser o alcalde, Rosario Varela Fernández, Patricia Lozonín e María Genoveva Hermo Santos, como vocais. Se delega na Xunta de Goberno todos os asuntos referidos a urbanismo, a aprobacións de instrumentos que se sean competencia da alcaldía, así como as licencias de obra, de actividade e a toma de coñecemento das comunicacións previas. Tamén se aproba a aprobación de oferta de emprego público e aquí unha ratificación e a ratificación que iba na primeira comunicación que recibiron IVA maiores exactamente, sancións de despido de persoal laboral que non é delegable na Xunta de Goberno Local, por tanto, temos que retirarla. Pasamos ao punto 4, que é a resolución da alcaldía de nomeamento das tenencias da alcaldía. A primeira para doña Rosario Varela Fernández, a segunda Patricia Lozonín e a terceira doña Genoveva Hermo Santos. Deben ser componentes da Xunta de Goberno Local, por lo tanto, os que conforman as tenencias da alcaldía. O número 5, que dar conta da resolución da alcaldía en materia de delegación dos concelleiros e concelleiras, son as seguintes. Doña Rosario Varela Fernández será delegada de Promoción Económica e Turismo, Facenda e Igualdade. José Carlos Vidal Suárez, Servizos Sociais, Servizos Municipais e Benestar Animal. Genoveva Hermo Santos, Educación, Deportes e Medio Ambiente. José Andrés Lozo Fernández, Mocidade, Seguridade Cidadá e Participación Veciñal. Patricia Lozonín, Cultura, Sanidade e Relacións Institucionais. E quedan reservadas para a alcaldía urbanismo, obras e persoal. E pasamos á primeira proposta da alcaldía, que é relativa á periodicidade das sesións do pleno. E tenho agora a portavoz de Nos Pobra. Boas noites a todos e a todas. En canto á periodicidade das sesións do pleno, proponse o seguinte acordo. O Pleno da Corporación celebrará sesión ordinaria con periodicidade bimensual, comezando o cómputo no mes de xaneiro de cada ano. Segundo, a sesión terá lugar o último xoves de cada mes e iniciarase ás 8:30, 8:30 da tarde, nos salóns de sesión da Casa Consistorial, sendo ás 9 horas nos meses de maio, xuño, xullo e setembro. As sesións que coincidan en xoves festivo ou se atope incluído en período vacacional
poderán ser alteradas, pasando a convocarse calquera dos días da semana inmediatamente anterior ou posterior. Portavoz do Grupo Socialista. Estamos de acordo con esa proposta. Por BNG. Partido Popular. Se non hai máis intervencións, pois procedimos a votación. Votos a favor? Votos en contra? E aprobase con 5 votos en contra. 5 votos en contra. Pasamos ao punto número 7. A esta moción había que presentar ao principio, perdón. A 7, perdón, a 7. Pero sí que es a 6. Sí. Perdón. No. Creación e composición das comisións informativas. Preséntase ao pleno a adopción do seguinte acordo. Constituir as seguintes comisións informativas permanentes. A. Comisión informativa de urbanismo, obras, persoal e régimen interior. B. Comisión informativa de promoción económica e turismo, facenda e igualdade. C. Comisión informativa de servizos sociais, servizos municipais e benestar animal. D. Comisión informativa de educación, deportes e medio ambiente. E. Comisión informativa de mocidade, seguridade cidadá e participación veciñal. F. Comisión informativa de cultura, relacións institucionais e sanidade. Segundo, constituir a Comisión Informativa Especial de Contas de existencia obrigatoria, a que lle corresponderá o exame, o estudo e o informe da conta xeral e das demais contas anuais de acordo co previsto na normativa vigente. Terceiro, a composición de todas as comisións informativas será a seguinte. Presidente nato das comisións o alcalde. Este poderá delegar a presidencia en calquera membro da corporación, a proposta da propia comisión e mediante elección efectuada no seu seno. Asemade, a alcaldía poderá detentar a presidencia no caso de ausencia do presidente da comisión informativa que resulte nomeado como tal. Vogais e concelleiros, 2 de Nos Obra, 2 do PP, 1 do BNG e 1 do Grupo Mixto PSDG-PSOE. Quinto, de conformidade co artigo 63 do RON, a adscripción concreta a cada comisión dos membros da corporación realizarase mediante escrito do voceiro do cada grupo dirixido ao cargo da corporación. Da composición definitiva das comisións informativas darase conta ao pleno, podendo designarse de igual forma un suplente por cada titular. Estas comisións celebrarán reunións de acordo co réxime estipulado no Regulamento Orgánico Municipal. Portavoz. E ahora, Sí. a emenda, non sei se ten que... Pero a emenda é do... Sí. No, tenemos o debate normal y en cada turno cada uno aproveita para... Moción Socialista. Nós estamos de acordo co de outro. Solo BNG. Ben, o BNG non está de acordo porque a pesar da suposta proporcionalidade de cada que inclúe a proposta do goberno de 2, 2, 1, 1, a verdade é que esa proporcionalidade non reflicte as maiorías que se dan no pleno. Foi esta unha cuestión, é unha teoría que xa se plantexou fai uns anos e que realmente desde xeito non se cumple, non? É verdade que en algúns casos as representacións van por defecto e en outros van por exceso, pero de calquera maneira, desde o BNG entendemos que este reparto, esta composición que se propón non satisfai estas proporcionalidades dadas no pleno, non estamos de acordo con esta queda. Partido Popular. Bien, nosotros tampoco estamos de acuerdo con la propuesta de reparto. Establece el reglamento de organización, establece que cada comisión informativa estará integrada de forma que su composición se acomode a la proporcionalidad existente entre los distintos grupos políticos representados en la corporación. Digamos todos que 2-2-1-1 no es la representación que tenemos en la corporación. Hace 4 años se planteó la misma historia, nosotros ya
estamos en contra y por eso ahora proponemos por escrito este es un nulo que es más reflejo más fiel de la proporcionalidad y del cumplimiento de la administración. Porto Rubén. Bueno, nos finalmente decidimos traer esta proposta porque parecía máis justa. É certo que tanto o Popular como nos Cobra, pois tiñamos un 2,5, non? Esa proporcionalidade. E, bueno, decidimos que parecía máis justo dado que o PNG tiña un exactamente, por eso non nos decidimos a subir a 2 e o Partido Socialista estaba cerca de 1, pois nos pareceu máis proporcional. E por eso finalmente optamos por esta proposta. Ben, se me permite, o que se fai é dividir entre 2 o número de concelleiros, PP da 2,5, nos 2,5, PNG 1, PSOE 0,5. Redondeamos hacia arriba o PSOE, porque o PSOE ten que ter representación forzosamente, e hacia baixo, nos dous casos, salimos igualmente perjudicados PP e nos Cobra. Vou solicitar un receso e vamos a comentar un momento e en un par de minutos chamamos aos portavoces para falar, si es parece. De acordo? Sí. Sí, bueno, pero primero, pues si podemos llegar a una transacción, ¿no? Sí, claro, sí,